Tal vez cada folla dunha árbore caracteriza a un dos nosos amigos. Porque cada amigo que pasa na nosa vida é único, sempre deixa un pouco de sí, elévase un pouco de nós. Existen persoas nas nosas vidas que nos fan felices pola simple casualidade de terse cruzado no noso camiño. Algunhas percorren o camiño ao noso lado, vendo moitos anos pasar. O destino preséntanos outros amigos que non esperábamos atopar no noso camiño. A moitos deles denominámolos amigos da alma, do corazón. Son sinceros, verdadeiros. Saben cando non estamos ben. Saben o que nos fai felices. E ás veces un deses amigos da alma estala no noso corazón e entón é chamado un amigo namorado. Ese dá brillo aos nosos ollos, música aos nosos lábios, saltos aos nosos pés. Tamén hai aqueles amigos por un tempo, tal vez unhas vacacións ou unhas horas. Eles acostuman colocar moitos sorrisos no noso rostro durante o tempo que estamos perto. Non podemos esquecer amigos distantes, aqueles que están na punta das ramas e que cando sopra o vento sempre aparecen entre unha folla e outra. O tempo pasa, o verán vaise, o outono aproxímase e perdemos algunhas das nosas follas. Algunhas nacen noutro verán e outras permanecen por moitas estacións. Pero o que nos deixa máis felices é que as que caeron continúan perto, alimentando as nosas raíces con alegría. Son recordos de momentos maravillosos, de cando se cruzaron no noso camiño. Esta é a prova evidente de que dous amigos non se encontran por casualidade.